Boas noites, falamos de deportes na primeira autonómica o Ribeira continua descendendo postos na clasificación Este fin de semana caeron ante o Soneira por un resultado de 4-1 O volantes de baño tamén caeu a domicilio por 3-1 ante o Tordoya e o Unión foi o único conxunto da comarca que sumou os tres puntos tras vecer ante o Baio en Rianxo Os conxuntos do Barbanza na primeira autonómica sitúense nas posicións máis baixas da tabua. Tras unha xornada máis, tanto Unión como a Volantes de Baño ocupan prazas de descenso a segunda autonómica, mentres que o Atlético Ribeira sitúase décimo quinto con 21 puntos, os mesmos que o Valdeulla que tamén se otopan no descenso. Xornada para esquecer dos ribeirenses que caeron a domicilio ante o Soneira por un abultado 4-1. A priori xa se mellaba un encontro complicado por os de Santa Uxía que se frontaban, a un dos equipos máis fortes desta primeira autonómica, terceiro actualmente con 39 puntos. Situación moi similar viviu na volantes de baño, que tamén caeu a domicilio. O resultado, 3 a 1 ante un tordoia que se sitúa na sétima praza. O conxunto muradá, dirixido por José Manuel Xil, está vivindo un momento irregular, xa que non dan logrado bandoar os postos baixos dunha vez por todas. O único resultado positivo dos do Barbanza obtivo Unión, que a pesar de continuar no último posto, conseguiron sumar unha vitoria que os mantén con esperanzas de conseguir a salvación. Nestes momentos contan con 16 puntos, concretamente a 4 da permanencia.